Boas tardes. Despois de todo iso que contaron, de visitas, de, bueno, que se basean en estar falando continuamente, quero decirvos isto antes de comezar co relatorio en sí, a xeito de limiar dun libro, facer unhas advertencias, que hai un par de meses tive unha operación grave, no sentido de unha operación de peso, que foi estar 5 horas coa boca aberta para que me tiraran 14 dentes de arriba e dous de abaixo, e non puiden falar durante 5 horas. E deime conta do valor de moitas cousas. O primeiro, do valor dos dentes. Figurádevos por qué. E do segundo, do valor da lingua, porque o día seguinte coséronme toda a parte de arriba e o día seguinte van e póñenche esta prótese que teño agora, que resulta que ten a base é tan ancha que, por os que sodes filólogos entendedes de fonética, non me deixa pronunciar ben as palabras que levan S, como da barba. Parece que teño un filete na boca. Non me inhabilita para falar rápido, nin para transmitir conceptos, nin para nada diso, pero quero que saibades que teño un defecto de dicción, pero é por culpa ata o mes de febreiro nada máis. Despois poderei falar de outra maneira distinta. O valor da lingua física, deime conta con 50 anos do que valía ter as pezas dentais no sitio e a lingua no sitio tamén. A outra lingua nosa, deime conta hai moito tempo do valor que ten. Vale para falar de economía, vamos a falar despois aquí de neurociencia, de audiovisuais, dun montón de cousas, pero outro día, estando, dixeron aí que eu que era fruteiro, que é do que vivo, do resto non vivo, fun coller castañas a comprar castañas aos Riós. O Riós é un concello de Galicia deses 300 e pico dos que non coñece ninguén. Entre Verín e a Gudiña, no medio, onde están as ventas da Barrera e os Riós. E dentro dos Riós unha aldeiña que se chama Castrelo de Cima, esta é Castrelo de Baixo, este é Castrelo de Cima, non sei por qué, pero é así. Son de Ourense, decidimos así. Alí a economía, falar de economía da nosa lingua non é falar do IBEX 35, nin no Nikkei, nin do nada. É durante 2 meses falar de castañas. O Telesforo paga 70, o que están a precio baixo este ano o Johnny das Ventas da Barreira paga 80. Eso é a economía real, é a economía e falar de sentimentos tamén alí, porque estaba alí Zeferino, con 40 anos, retornado de Madrid, sen traballo, cuidando da nai, e vas á aldea a buscar castañas e acabas falando da vida da xente, que por certo, falando de sentimentos, a saída había unha moza alí, unha señora delgada, uns ollos azuis preciosos, e di, que? Usted pasa dos 30 xa, non? Di, 83, 83. Usted de nova tuvo que telos á cola. E dime, mirad en 4 palabras o que me dixo, inda podes probar hoxe. Iba a mirarlle a castaña que tiña apañada, deixei da castaña, e mire, levo o camión moi cargado, estaba a policía aí nas ventas da Barreira, deixámoslo pa outro día. E non podo sair de ningunha aldea, mismo na feira cando estaba vendendo, outro día apareceu unha muller, estaba en Padrón, e falaba de maneira distinta, e dicía, eres de Cangas? E dicía, eu son dun sitio que non sabes, que ti non conoces. De donde? Da illa de Ons. Sí, fixemos 4 visitas guiadas este verano, conozo a illa de Ons. Chamábase Méndez Patiño a señora e home Patiño Méndez. E ao salir da aldea preguntei, as castañas de son? Pois son do Souto das Corticeiras, son da Fonte do Abrollo, son do Cabanca dos Infernos, e de talasonimia e de toponimia quería falar hoxe brevemente. É dicir, que un uso máis da lingua, desa lingua que a que temos que mirar en futuro, e aínda que a talasonimia, a toponimia leva aí centos, miles de anos, queremos evitar que cando calquera planta o seu chalé nunha aldea non lle poña Las Garzas, el Robledal, non, porque a nosa terra, nos 30.000 quilómetros cadrados que temos, temos uns 3 millóns de topónimos, está todo nomeado. Eu que son de Baiona, que son de Porto de Mar, vou falar especificamente. no que me dea tempo, dos nomes do mar. Está todo nomeado, un neno, unha nena que nacía nunha aldea do interior de Galicia ou que nacía nunha aldea mariñeira, da mesma maneira que aprendía varios centos de palabras da súa lingua materna, que sempre foi o galego, para poder moverse polo mundo, para poder falar cos irmáns, para poder falar co sogro, para poder falar co porco, non nos poño xuntos por, bueno, para falar con animais e con persoas, tiña que aprender un vocabulario para relacionarse. E da mesma maneira tiña que aprender centos de topónimos, son computadores humanos. Albino 30 de Torroella deunos 792 topónimos, e seguro que lle esqueceu algún. Unha persoa que domina perfectamente os montes da Groba na aldea onde naceu, alí en Oia, na parroquia de Burgueira. Por qué? Porque a toponimia, a función primordial que ten é a de ser un GPS, non o inventaron os americanos, nin xaponeses, nin alemáns. Aquí, en todas partes do mundo, para poder relacionarte, figurarvos que Albino 30 lle di ao fillo máis vello: neno, vai de diante co carro das vacas a... Que lle di? Vai á Serra da Groba. A Serra da Groba ten cento e pico de quilómetros cuadrados, ten que dicirlle un punto concreto. Pois se lle di a Meniña das Chanas, os GPS fallarán porque están dislocados uns metros. Vai a Meniña das Chanas, que é unha miniña, que é unha mina, que é unha mama que hai alí nos Cortelliños a 500 e pico metros de altura. Vai alí clavado. Outro día, estaba un amigo meu que está aquí presente, Xilberte, estaba no monte, estaba na Serra da Groba, prospectando, a ver se aparecía algún petrolífero novo máis, e apareceu a Guardia Civil. Mire, ¿no vio por aquí usted unha vaca muerta? Home, a pregunta xa, di, no, unha vaca morta, dixéronlle o sitio, en la Sierra de la Groba. Home, ten cento e pico quilómetros cuadrados, eu que sei. Non dixeron o sitio. Contestoulle ben, fíese polo olfato, claro, levaba semana e pico morta. Está todo nomeado. Porque ten esa función de GPS, de localizador, non é aprender unha poesía nin unha listaxe de memoria. É a relación da palabra co espazo. E a palabra, os topónimos, sempre, cando se lle puxeron hai 50, 100 ou 4000 anos ou 5000 como os temos, era unha palabra da lingua normal e corriente. Que pasa? Que se volven escuros co tempo nin quen sabe hoxe, a non ser Gonzalo Navaza, que é filólogo, que significa nin Vigo, nin Lugo, nin a Coruña, nin Baiona, nin Irán significar nin Gondomar, significaron algo cando se lle puxo. Pasa que todo pasa, nada queda, e perdemos o significado. É máis complexo por ser un medio hostil, sobre todo cando hai galernas. Olvidarvos, escribí a termo, non se chaman cicloxénesis, toda a vida se chamaron galernas. Cando viñan eses ventos do sudoeste que rompían con todo, en Baiona cruzaba o mar da Cuncheira para a Ribeira, sempre foron galernas, e galernas era sinónimo de fame, eran meses sin ir, sin poder ir pescar, iso houbo sempre na nosa costa, e chamámoslle talasonimia aos nomes do mar, pero a que nomes do mar? A franxa intermareal, as pedras que molla a subida e a baixada das marés, iso está nomeado por unha agudísima observación da natureza de mariñeiros, de mariscadoras, de percebeiras, de argaceiras que traballaron o mar e teñen que dicir, si saben onde hai unha manta de percebes, onde está a manta de percebes? Non lle poden dicir Silleiro, porque Silleiro é enorme e hai 50 topónimos talasónimos alí. Dille a atravesada e van de maneira moi precisa a aquel sitio. Entón, se nós queremos saber onde están os talasónimos no medio do mar, todo isto, mapa topográfico, isto é a zona da desembocadura do río Miño, é horrible, ninguén prestou atención a querer recoller unha parte importantísima da nosa fala, que é a relación coa paisaxe, a relación co mundo, a relación co noso territorio, que temos un territorio na talasonimia que leva aí miles de anos, porque levamos vivindo nesta terra de maneira continuada durante miles de anos, entón levamos conservado, sobre todo, dos grandes accidentes orográficos, os nomes dos grandes ríos e das grandes montañas, a maioría son nomes prerromanos que poden levar aí 3 ou 4 mil anos. Iso temos que potenciar, non podemos permitir mira el valle, ni las garzas, ni los robledales. Temos que reivindicar que se poñan os nomes que reciben. E a única maneira é esta, preguntarlle a eles, e preguntarllo rápido. Porque a xente morre toda, morre todo o mundo, e debaixo do sueste, que esa gorra de andar ao mar, ou da boina, do pano da cabeza, hai moito saber. Hai centos de miles de topónimos e temos que recollelos xa. E foi a maneira de nos recoller a talasonimia na nosa costa sur, e fixemos algunhas sondaxes e recolleuse na zona en Lira, en Covas no Ferrol. É común a toda Galicia, somos un mundo cultural homoxéneo e a mesma maneira de responder da natureza é igual en toda Galicia. E foi aquí que tivemos que preguntar, isto non vale pa nada, nese treito que mirades aí nos recollemos 120 topónimos, aí hai tres topónimos que ademais non existe, é mentira, está dislocado, isto non vale para nada, é pouca atención das autoridades, e hai que preguntarlle a eles, os que mariñeiros e argaseiras, eses están nas travesas diante de Cancajada apañando percebes. Está todo nomeado, as pedras do mar están nomeadas, a franxa intermareal, a superficie do mar está zonificada, as instalacións portuarias, os montes que hai ao redor que lle valen para marcar e poder emplazarse, situarse no medio do mar, e a cousa máis complexa é que o fondo do mar está nomeado. Un mariñeiro sabe perfectamente se ao fondo do mar hai area, se hai cuncha, se hai pedra, se hai un cabezo, se hai un con, se hai unha laxe, e domino isto non é nada, esta tecnoloxía é unha atrapallada ao lado desta de aquí. Isto é chumbo e pode ser de pedra para familias máis pobres, cóncavo pola parte de abaixo, aquí vai grasa, e isto lárgase pola borda hasta que fai así, peta no fondo do mar e aí para, porque ten dúas funcións, largar e botalo pola borda e recuperalo, usas un verbo precioso que é o verbo alar, e cando estás recuperando estás medindo as brazas de profundidade, e sabes que profundidade hai, e nesta grasa ben pegada cuncha, ben pegado argazo, e se hai un afundimento ben pegado óxido. E dependendo da natureza do fondo, da orografía do fondo, criaranse robalizas ou curvelos ou peixes planos se hai area, e téñeno todo nomeado o fondo do mar con topónimos e saben a natureza do que hai alí. É alta tecnoloxía, é de Migueliño do Burgo en Baiona. Mirades as raceiros na praia da Cuncheira, tivemos que recorrer a eles, e despois temos unha riqueza que o día que se recolla a talasonimia en condicións, os mariñeiros, a pesar de ter moita memoria, escribiron, as familias, as persoas curiosas, escribiron porque son segredos de familia, saber onde hai pesqueiros bos. Pero iso que estades lendo aí está escrito nos anos 40, íntegramente en galego, xente que se educou na República, non é ningunha novidade. E en 52 páxinas, Pepe Semejante, que nacera en 1916, aporta máis talasonimia que todas as cartas náuticas da entrada da ría de Baiona e de ría de Vigo que se publicaron desde a primeira no ano 1300 e pico ata a última do ano 2000 e algo. Máis talasónimos e máis nomes do mar que calquera desas cartas. Mirando iso, quen conoza Baiona, sabe que está mirando a Torre do Príncipe, sabe que hai unhas casas e localiza perfectamente os gabotos do sur. Temos tamén de outro home que se chama Maginot, que nos pasou, iso é unha delicia, con mala letra, foi á escola o que puido, empezou a ir ao mar ás 8 ou 9 anos, tiñan unha necesidade xenética de meterse na embarcación dos pais, dos avós, para ir ao mar, e son outras 40 páxinas preciosas. Chámase Maginot porque acomodaba moi ben as hachas de leña como a liña Maginot da Guerra Mundial. Quedoulle Maginot. Bueno, iso é, non entramos no mundo dos alcuños, que é outro mundo aparte. Mirade, iso que está aí é Cabo Silleiro, é un mapa mudo, é unha foto muda, a recollida, aínda que a fixemos nós fomos a cadea de transmisións deses homes que estaban nas embarcacións. O resultado é este. E así toda a costa do país, se hai un bo recolledor e se hai un bo informante. Poderíamos comentar un por un, solo vos comento un rapidísimamente. Este que está aquí, o Cunichán, non hai filólogo, inda que se chama Antón Santamarina ni Gonzalo Navaza, que saiba o que significa iso. Hai que preguntarlle aos mariñeiros de Baiona, porque o 1 de abril do ano 1906 afundiuse un barco aí que se chamaba Collingham, e a traducción simultánea ao galego Cunichán é bastante parecido.